Bos días a todos. Eu chamo-me Ángel Carracedo, son xenetista, teño a fortuna e a honra de dirixir un grupo de investigación e tamén un grupo que fai xenética clínica e outras ramas aplicadas da xenética moi grande, do que estou moi orgulloso. E propuséronme contarvos un pouquiño como é o emprego do galego na ciencia, pero decidín contarvos como é o emprego do galego na miña vida, porque, a fin de contas, a miña vida é a ciencia, de modo que así podo tocar aspectos distintos e cousas distintas. Bueno, eu son de Santa Comba, meu pai é dalí, miña nai é de Valladolid, aínda viven alí, para a nosa fortuna, e a verdade é que isto permitiume desde moi neno pois, poder ser moi bilingüe. Daquela, a nos estimulábamos moito o uso do castelán, o galego casi non era que nos prohibiran utilizar galego, pero evidentemente era moi promocionado, facilitábanos moito e pedíanos moito que utilizáramos castelán. Os exames, porque eu me examinaba por libre aquí en Santiago, eran tamén en castelán. Eu tiña a inmensa fortuna de, tendo unha nai de Valladolid, un pai dalí, pois por poder ser completamente bilingüe desde o primeiro, era a nosa casa, como ainda é agora, pois sempre foi unha mestura das dúas linguas, que a miña nai en castelán, meus pais entre eles en castelán, nos co meu pai, a familia do meu pai en galego, como penso que tamén son moitas familias aquí, que todo é o uso bilingüe, simultáneo e cotiá das dúas linguas a vez. A verdade é que tamén a carreira foi toda en castelán, como ainda agora. Na Facultade de Medicina, onde eu dou clase, non chega o 3% das clases en galego. E logo marchei primeiro fora, a Suecia, ali a miña vida foi en inglés. Non aprendi nada de sueco, un par de palabras para sobrevivir, pero pouco máis. E logo toda a miña vida foi de moito traballo, moi dedicada á ciencia, moi dedicada á investigación, moi dedicada á traslación, con moita mobilidade por moitísimos países do mundo, falando pois, linguas distintas. Sempre me sentí máis a gusto pois, en castelán, en galego, como é normal, pero en inglés tamén. Inglés pasou a ser a miña terceira lingua, ainda que o que aprendín de rapaz foi francés como terceira lingua, pero fui esquecendo pouco a pouco. A miña vida no traballo, o meu grupo é un grupo moi internacional, hai xente de todas partes. Entón, a nosa vida ali é un poquinho como a vida da casa, pero con inglés. O sea, hai galego, hai castelán, hai xente que fala nada máis galego, xente que falamos os dous, xente que fala castelán, xente que fala inglés, nada máis. Entón, é todo un pupurri multilingüístico que penso que é unha cousa moi favorecedora para todo o mundo. E todo o mundo sientese a gusto, porque pouco a pouco todos van entendendo a lingua dos outros, pero van falando naquela que se siente máis confortable. Para min tamén unha cousa divertida, que non sei porqué, que cando eu me dirixo a unha persona por primeira vez en galego ou en castelán, sigo utilizando esa lingua con esa persona, inda que teña que cambiar. Pero isto é unha cousa miña. E pódese facer ciencia en galego? Mirade, a investigación que nos facemos é unha investigación moi básica, é xenética, é a investigación, é a comunicación de investigación en inglés. Todo en inglés, nin tan siquera en castelán, todo en inglés. Pode haber ciencia en galego? Tamén. No meu campo, non. O meu campo é un campo moito máis internacionalizado que fai unha investigación básica que ao que lle interesa o que facemos non é xente que fala inglés, é digamos, o esperanto. Pero sí que pode haber ciencia en galego, ciencia de cousas máis nosas que teñan importancia particular para a nosa terra. Imaginadevos, aqueles que estudien as características dos terreos para saber se pode medrar ben o millo aquí. Pois iso é ciencia, esa ciencia pode-se facer en galego perfectamente. Ainda así, publiquei algún artigo que ninguén máis poderá entender nunca máis, do meu en galego, pero realmente foi por facer como unha innovación na linguaxe, meter palabras que non existían ni tan siquiera en castelán, para que enriquecer, digamos, un poquinho a terminoloxía da ciencia no galego. Pero o normal da miña vida na ciencia é inglés. Non así a divulgación. A min tan importante como facer ciencia é divulgar. Bueno, por certo, tamén unha parte moi importante da miña vida é a parte asistencial. Nos facemos diagnóstico xenético.
O Consello Galego, o Consello Senético, que comunicar aos doentes, aos seus pais, porque temos moitos nenos con problemas senéticos, os problemas eu fago normalmente en galego, porque xente de aquí, todo Sergas, servicio de... Algúnha vez non son de aquí, entón se utilizo a lingua que, na que mellor se sinta. Pero 90% en galego, cos doentes. Na divulgación fago en galego sempre, cando é aquí en Galicia. Se vou a Valladolid non ten sentido, lóxicamente, pero normalmente a mí gustame facer divulgación científica na miña terra, doi unha enorme importancia, vou por moitísimas institutos, escolas de toda Galicia, centros de todo tipo, doi unha gran importancia, fago un esforzo particular nesto, e a verdade é que, desgraciadamente, un poquinho cortado todo isto co tema da COVID, porque sempre unha cousa que me satisfacía moito, porque, aparte de animar os rapaces, sobre todo de bacharelato, orientalos e darles un ánimo nunha etapa da vida complicada e que teñen ademais unha... Penso que son anos educativamente perdidos estresantes para os rapaces ao máximo por un sistema educativo que nesas etapas da vida ten que cambiar radicalmente. Pois falo cos mestres, falo cos docentes, intercambiamos opinións, é para min bonito. E todo isto de divulgación fago en galego sempre, sempre, sempre. Pareceme non únicamente, pareceme hasta unha obriga, porque nunca vin nada máis que unha boa recepción co uso de galego neste eido. As conferencias internacionais, xa o que é todo, xa vos digo que en inglés, en o que se refire a docencia no eido universitario, eu hasta fai pouco, relativamente pouco, facía en castelán. E diredes, que raro, con que se te ve tan vocacional polo, para min é tan importante o uso do galego, a súa promoción. Pero sabedes por qué? Porque eu sempre aprendín, a familia de miña nai sempre falaba castelán, lóxicamente, eran de Valladolid, veía os meus avós e todo, que todo mundo intentaba, e que creo que é unha característica da nosa hospitalidade, intentar falar na lingua do outro, que se sinta a gusto. Entón, sempre decía eu, aquí hai xente en medicina de moitos lugares, non hai xente de aquí nada máis. Entón, sempre lles preguntaba, hai xente de fora, parece vos ben que falen castelán porque hai xente de fora, igual non entende ben. Entón, normalmente a xente me decía, non nos importa, porque aquí todo o mundo que fala galego, fala e entende castelán. Pero desde fai algúns anos cambiei, porque dixen eu, estamos tendo un problema grande co uso do galego. Estase perdendo. Na Facultade de Medicina ninguén dá galego. Particularmente, en primeiro podo entendelo, pero cando en segundo incluso. Moita xente que ven de fora que se ten que adaptar. Pero en quinto, se non entenden galego, que son parvos. Entón, fago a pregunta contraria. Digo, hai algún daqui que non entenda galego e non me poda seguir? Dadevos conta que tamén que os apuntes van a estar en inglés, casi seguro. pero ninguén levanta man nunca. Entón, teño a fortuna de representar ese que non chegou 5%, parece que o 3% dos profesores de medicina que impartimos as clases en galego. Bueno, o galego tamén ten unha utilidade en algunhas charlas científicas en países lusófonos. Se eu teño que dar unha charla científica, máis no eido divulgativo, porque senón normalmente son en inglés. Pero sí, a divulgativo chamolle hasta os médicos, hasta os especialistas, isto chamolle divulgativo. A ciencia en inglés, pero cando tens que falar de xenética do cancro, xenética de tal, a médicos de tal, normalmente falo se en España, se por fora de Galicia, en español. Se en Francia intento francés e logo me paso inglés. Se en Italia en itañolo, pero se en un país lusófono sempre en galego. Ás veces con algunha palabra de cortesía en portugués. Pero non sei portugués, pero evidentemente son moito máis próximos. E a verdade é que penso que tamén para min é importante explicarles cunha lingua tan próxima que foi común, e da que mesmo partiu o portugués, que entendan que existe.
que entendan que existe a nosa realidade. Sentímonos nos moito máis moi orgullosos de ter esa unión lingüística e moitas veces é descoñecido para eles. E por eso no último última vez que me nomearon doctor honoris causa por unha universidade, que foi xusto antes da pandemia, antes do peche, que foi en a Universidade do Miño, en Braga, fixen o discurso en galego. E a verdade é que deixáronme facer, hasta deixáronme poñer a música, e a música puse esta cantiga de Camariñas. E a verdade é que foi un acto precioso, bonito, donde ademais de estar pola súa parte todo en portugués, eu tive unha oportunidade de dar o discurso en galego, e foi un acto moi emotivo, moi bonito para min. En fin, esta é a miña vida, unha vida de moito traballo, moi multilingüística, como vedes, na que o emprego do galego para min é moi importante, fago dun xeito natural, e animo todo o mundo que utilice, porque é un idioma precioso, é unha lingua que non podemos deixar perder nunca, que temos que estimular o seu uso e que temos que querela por unha cousa para nós que nosa, é o máis identificativo da nosa cultura. E nada máis, unha aperta fortísima para todos e con isto remato.